En Chaves, un concello portugués a 30 kilómetros de Verín, atopamos unha divertida nova forma de ocio. Ali visitamos un parque multiaventura. Poden descolgarse por unha tirolesa, escalar no rocódromo ou completar o percorrido das torres multiaventura. Imos atender agora a esas anunciadas novas formas de ocio que encontramos. A nosa proposta desprázanos ata Chaves, un concello portugués a 30 kilómetros de Verín. Ali visitamos un parque multiaventura. A Botica do Laser xa está lista para converterse nun referente nos deportes de aventura. Poden descolgarse por unha tirolina, escalar no rocódromo ou completar o percorrido das torres multiaventura. Pero coidado, porque ao chegar ao final a cousa complícase. Como podedes ver, a Ponte do Loro é unha das máis complicadas, sobre todo porque require destreza física e tamén bastante habilidade. O que sempre podemos facer é deixarnos caer e que algún dos monitores nos veña a sacar. Unha das grandes apostas do parque é a sostibilidade. Co emprego de enerxías renovables e construindo estruturas que se poidan quitar facilmente, pretenden minimizar o impacto ambiental. Non podemos plantexar nun entorno rural e tan bonito, e tan, sobre todo, tan integrado, tan natural, como é Boticas, como é Carballellos, pois ao mellor un resort, ou un macro-resort, ou un parque de ocio que fora totalmente dañino ou abrasivo co entorno. O Encoro de Pisóis é un dos maiores lagos artificiais de Portugal. Aquí é onde a Botica do Laser aproveita para organizar actividades acuáticas como o piragüismo. Pois no noso proxecto está aumentar as actividades aquí, pois con wakeboard e despois tamén actividades de arrastre, tipo, pois, por exemplo, a banana, distintas actividades. Tamén no río vamos a facer rafting e barranquismo. E se prefiren desplazarse sobre 4 rodas, poden facer unha ruta de quads. Unha forma cómoda e entretida de gozar co paisaxe. Pro verán teñen tamén actividades pros máis cativos. Queríamos romper un pouquiño co tradicional, darlle un novo aire a eses campamentos que calquera de nós fixo de pequenos e que os rapaces de agora pois, podan disfrutar dunhas actividades distintas. Estamos plantexando pois, moitas posibilidades de actividades, desde skate, BMX, clases de hip hop. Gozar do bo tempo ao aire libre.